esta primeira parte do torneo da Junta Nacional e Alex, o seu mestre e o seu director, e vamos de seguido coa entrega en sí de trofeos. Tamén agradecemos a todos os centros culturais pola súa participación e a todos os que tedes participado directa ou indirectamente neles. Entón, vamos a empezar ca entrega de trofeos. Vamos a empezar pola entrega dos campeóns de distintas modalidades. Na área de dominó, de xogo de dominó, Falla Grega, Emilio. Rodrigo. Y Casimiro. Rodrigo Casimiro. Por facer... O dito, subimos pola man dereita e baixamos pola man dereita tamén. É fácil. Perdón? Agora vai o terceiro clasificado, repito, Priegue. ¿De qué? De que son damas, perdón. Estamos con xogo de damas. Terceiro clasificado Priegue. E de primeiro clasificado Beate. Terceiro Beprive, non o vou deixar sentar. Segundo Candeán e primeiro Beade. Modalidade de Grisca, terceiro Beprive, segundo Candeán e primeiro Beade. En Tute, o terceiro clasificado Beade, segundo Matamá e primeiro Priegue. Repito, en Tute, terceiro Beade, segundo Matamá e primeiro Priegue. Segundo Candeán e primeiro Coruxe. Repito, Escoba, terceiro Naucilios, segundo Candeán e primeiro Coruxe. Segundo Coruxo e primeiro Valladares. Sabrez, terceiro Matamá, segundo Coruxo e primeiro Valladares. O terceiro. Nada, teño que pedir máis aplausos, porque senón a xente nos anima, Seguimos ca Asociación Veciñal Cultural Social, Cultural e Rede Creativa de Beade. Seguimos con Helios de Beprive. Oye, claro, usted tiene que dejar, non lle esas veces. Os tres hai que mandar a culpa arriba. Seguimos con Candeán. Nada, xa cansado de aplaudir, non sei como facer. Más que cambiar de presentadora. Seguimos por Candeán, saltamos a Coruxo, Atlántida de Matamá. E rematamos con Priego. O bonito destas cousas era quedar aquí no escenario e facer unha foto, pero como sabedes non podemos amaliar moita xente.
bueno, que queda así a cosa un pouco descafeinada. Pero bueno, é que nos toca vivir neste momento. A ver se para os centros culturais debe subir e recoller ese pequeno agasallo, o trofeo. Paso a numerar, repetimos igual que antes. Primeiro Comesaña, seguimos con Bendrive, Carlos de Lega, seguimos con Beade. Antonio, non des codazo, sube para arriba. Caldeán, Coruxo, Atlántida de Matamá, Torreiro de Pliegue e remata Valladares. Segundo clasificado, Matamá. Quedamos aquí no escenario porque como son solo tres, facemos unha foto final cos tres primeiros clasificados. O primeiro clasificado é o Beade. Llevarán, pero pouco lle falta para llevar traballando por este centro cultural. Entón, o nombre do centro cultural, o nombre de que agora eles estaban levando tamén os hitos sociais, eu non, Centro Veciñal e Cultural de Valladares, disculpade, pero a veces os guións entregamos un agasallo que é o árbore da vida para que sigan vivindo e para... Pero tamén nos enseñou a como é a vida, e a vida pode chegar a ser moi dura. Entón, pois mira, todas aquelas persoas que hoxe non están con nós, un forte aplauso para elas. E a todas esas persoas que traballan, siguen a traballar, non piden nada a cambio. Un forte aplauso porque isto solo é, e solo sabe quen estamos ao fronte. Entón, eu creo que todas as persoas, todas, sin excepción, debían de pasar polas asociacións veciñais, polos centros culturais, participando, fomentando e axudando e colaborando.